Eu nacín no ano 1913, nunha pequena vila achegada ao Cantábrico lugués que se chama Lourenzá. Pola data na que vin a este mundo, o 7 de xaneiro, sempre pensei que fun un regalo de reis pros meus pais. Aquel era unha Galicia sen televisións nin móviles, na que os coches eran tan escasos que os rapaces podíamos xogar na rúa, como se fose nosa. En Lourenzá fixen os meus primeiros estudos, no convento beneditino. Entre os fratres do convento de San Salvador de Lourenzá había o padre Manzanares, que tiña unha formación literaria especial e que empezou a interesarme polas lecturas. Grazas a él comecei a viaxar por eses mundos que se agochan nas follas dos libros. Pois daquela non había nin internet nin televisión que nos abrisen ventás a outras partes do mundo. E así fun desde neno un gran lector. Primeiro cos contos de Calleja e despois cos libros dos irmáns Grimm, de Kipling, etc. A miña nai era unha muller de gran personalidade, filla única, con intelixencia natural e con algunhas preocupacións cultas. Aínda que tivo 11 fillos moi diferentes de carácter, sempre soubo escoitarnos e tratar de comprender os nosos pensamentos. Dela aprendín a respectar as ideas dos demais. O idioma para min sempre foi fundamental. Na vila había xente que falaba castelán, pero eu andaba co pobo baixo e por iso sempre falei galego. Entenderme con aqueles que eran maioría na miña vila era básico para min. Como podía dicir que era de Lourenzá se non falaba do mesmo xeito que os meus veciños? Mais falar galego non me chegaba. Tiña unha idea. Quería conseguir que no mundo respectasen a nosa lingua galega, como a calquera outra lingua culta. Aínda que o meu pai nunca me impuxo nada, por satisfacelo estudei Dereito. O primeiro curso da carreira no ano 1930-31 fíxeno en Madrid, e ali asistín a todos os preludios do nacemento da República, e vivín a súa proclamación con moita ilusión. Cheguei a crer que estábamos ante o principio dun mundo mellor. Mais o meu pai advertiume que o tempo diría como ían acabar todos aqueles cambios tan bruscos. Por desgraza, tiña razón. E a violencia foi en aumento. Foi en Madrid onde eu me empecé a sentir galeguista. Eu estaba nuns xardíns da capital cun compañeiro e sentimos que un grupo de estudantes estaba facendo mofa dos galegos, falando de que non servían máis que para ser serenos, mozos de corda e cousa así. E entón o meu amigo, que era un home violento, botouse a eles, e eu tamén. Mais logo, pensando con calma, decateime de que as cousas non se fan así. Decidín que a Galicia había que defendela dende o coñecemento, a cultura e a loita polo seu idioma e literatura. Se éramos quen de facernos respectar, conseguiríamos que o noso país fose coñecido en todo o mundo. Eu xa tiña un sentimento de amor por Galicia, pero empecé a ter máis conciencia e a ler cousas en galego e sobre a nosa terra. Todos os homes e mulleres da miña xeración, cando éramos novos, tiñamos ganas de cambiar o mundo. Eran aqueles tempos moi duros, con moitas necesidades económicas e falta de liberdades. Había que conseguir que a xente tivese dereitos, os traballadores un xornal xusto e que non houbese clases. A causa de toda a miña intensa actividade estudantil foi a devoción por Galicia. Eu sabía que Galicia era un país cunhas características diferenciadas de costumes, de idioma, de xeografía e de economía, pero estaba moi atrasada. Había que facer de Galicia un país novo, sen caciques, un país adiantado económica, social e culturalmente. Dese xeito, todos os galegos, aínda os máis humildes, terían unha vida digna. Esas eran as aspiracións que tiven entón e que mantiven en toda a miña vida. Cando tiña 20 anos, no ano 1933, os estudantes elixíronme para dar o discurso de apertura do curso escolar.
e decidín aproveitar a ocasión para denunciar cousas que faltaban en Galicia. Pedín que se crease unha cátedra de lingua e literatura galega, que se abrise unha facultade de veterinaria, pois somos un país gandeiro. Denunciei unha chea de problemas que hoxe por sorte están superados. Aquel discurso foi moi comentado. Para uns eu dicía cousas que moitos pensaban pero non se atrevían. Para outros, eu só era un tolo revolucionario. Nunca debemos deixar de esforzarnos por mellorar o noso país. Intervín activamente nas loitas universitarias a prol da liberdade. Fun secretario xeral de movementos estudantís culturais como Ultreia, Mocedades Galeguistas, Revista Alento, e sendo mozo interviña en mítings con Castelao, Suárez Picallo Bóveda, Alonso Ríos, Otero Pedrallo. Con eles, pisei Galicia de punta a punta, facendo propaganda do Partido Galeguista primeiro e do Estatuto despois. Quería que a xente do pobo coñecese o proxecto de facer un país novo, que entendesen que coa forza do pobo podíamos cambiar Galicia para mellor. Nos anos 1930, só había dúas grandes organizacións que defendían a cultura galega. A primeira delas foi o Seminario de Estudos Galegos. Era unha asociación fundada por Filgueira Valverde, Bouzabrei, Castelao e outros, que dende o rigor científico estudaron a nosa historia, arqueoloxía, cultura, lingua, publicando investigacións moi salientables. Nada máis chegar a Santiago a estudar, puxenme a colaborar co seminario, e sempre traballei con eles no ámbito literario. Queríamos que a xente coñecese a autores como Rosalía de Castro, Eduardo Pondal, Curros Enríquez, novelistas como Risco ou Otero Pedrallo, que todo o mundo descubrise que o galego sempre foi un idioma culto. Moitos dos membros do Seminario de Estudos Galegos participaron na creación dun grupo galeguista xa como partido político. Foi o Partido Galeguista. Creouse en decembro do 1931 e eu fun o seu secretario. Este partido fundouse cunha liña de consenso e non importaba se eras de esquerdas ou de dereitas para formar parte del. O importante era que quixeses defender Galicia e a súa cultura. Nesa época mantiven sempre un activismo político, primeiro na universidade e logo no meu traballo. Ao rematar a miña carreira fun designado profesor axudante de Dereito Civil. Pero ese traballo duroume moi pouco. Cando eu tiña 23 anos, España viviu unha guerra civil. Non era a primeira vez que os militares trataban de derrocar o goberno. Desta vez, todo era diferente. Porque vivimos unha guerra moi sanguenta, con milleiros de mortos. E despois unha ditadura moi violenta. Algúns do meu faladoiro foron fusilados, outros paseados, e outros exiliáronse. E os que quedamos tivemos que agocharnos, para que non nos matasen ou metesen na cadea. Fun sinalado para ser paseado, é dicir, para levarme a dar un paseo no que me pegarían un tiro polas costas. Pero avisoume un amigo e fun a casa por outro camiño. Acudín a uns amigos que eran franquistas e refuxeime na súa casa. Permitíanme ler os xornais e escoitar a radio, e polas mañás viñan as leiteiras e contaban dos que aparecían mortos nas cunetas. Algúns deles, amigos meus. Pero eu seguín pensando en defender Galicia, aínda que iso me supuxese correr perigo. Dixéronme que a miña garantía mellor era vestilo uniforme, porque de soldado non corría tanto perigo. Así que presenteime no cuartel e fun recrutado para facer os traballos máis degradantes, como limpar as latrinas e cargar pedras para facer murallas absurdas. Era unha forma de castigarme por ser galeguista e defender o galego. Aguantei e tratei de seguir na loita. Foron tempos de fame e sangue, de tristura e loito polos mortos. A xente andaba preocupada por conservar a vida e poder comer. A cultura era un luxo. O Partido Galeguista foi prohibido. Algúns dos seus dirixentes exiliáronse, outros foron detidos. Pouco a pouco, desapareceu.
Despois da guerra marchei de Santiago porque corría perigo. Marchei a Vigo, pedinlle axuda a Paz Andrade que me acolleu e me buscou traballo. Ali atopeime con Enrique Peinador e decidimos reconstruir o Partido Galeguista aínda que estivese prohibido. E así empezou a nosa loita clandestina. Puxémonos en contacto con outros opositores ao réxime e cos exiliados que estaban no Consello de Galiza. Pero fomos vixiados, investigados e terminei entrando na cadea por 2 veces. Cando vimos que non había posibilidade de derribar a ditadura ou facer oposición ao réxime, decidimos que polo menos tiñamos que defender a cultura galega para que non desaparecese. E así empecé a publicar artigos nos xornais, en galego e defendendo o galego, sen connotacións políticas. Tratei de animar outros escritores a facelo. Tamén colaborei coa BBC facendo radio. Como sabía que estaban prohibidas algunhas das cousas que dicía, empreguei un nome falso, Salvador Lorenzana, que é o nome do convento no que aprendín a ler. Non quería volver á cadea unha terceira vez. Nesa época de posguerra non se podía ensinar na escola a obra de Castelao, Otero Pedrallo, nin outros autores galegos hoxe recoñecidos en todo o mundo. Había que facer que a xente os coñecese e axudarlles a outros escritores que quixesen escribir en galego a que puidesen imprimir os seus libros. Ningunha empresa aceptaba publicar libros en galego, así que alá polo ano 1950, xunto con Xaime Isla, Ramón Piñeiro e outros antigos membros do Partido Galeguista, fundamos unha editorial, e para que fose o máis universal posible, chamámoslle Galaxia. E pouco a pouco, ano tras ano, o noso labor foi dando froitos. Recollemos verbas e costumes que estaban a piques de perderse coa xente que morría. Animamos a escritores que tiñan dificultades para publicar en galego a que o fixesen, e así contribuímos a crear e conservar unha literatura galega. E démoslle a coñecer a todo o mundo grandes autores da nosa literatura que estaban esquecidos. Hoxe a nosa lingua está á altura de calquera outra, como a francesa, a inglesa ou a española. No ano 1960 entrei na Real Academia Galega, que dende o ano 1940 funcionaba de forma discreta, pois a defensa do galego aínda podía ser considerada unha actividade subversiva. Defender o galego estaba visto como revolucionario. Pouco a pouco, as prohibicións foronse quitando, e xa podíamos defender a nosa lingua. Iso sí, ningunha institución pública nos axudaba a facelo. No ano 1963, propuxen crear un premio para recoñecer o labor daquelas persoas que loitaban por conservar e mellorar a lingua galega. E así, na Real Academia Galega creouse o Día das Letras Galegas. Como me gustaría volver a ter as mesmas ilusións e forzas de cando era novo. Lémbrome como se fose hoxe, cando volvín á casa dende Madrid a rematar o meu primeiro curso de Dereito. Viña pasar o verán a Lourenzá, e ali, de acordo cun estudante de medicina que era veciño e amigo, organicei o Día de Galicia. Contratamos uns gaiteiros que se chamaban os Celitas, para chamar a xente a que acudisen á Praza Maior. Eu pronunciei un discurso dende a balconada do Concello. Fixen unha exaltación do Día de Galicia e do importante que era defender o noso. Pero a xente non se daba conta do que significaba o Día da Patria Galega. Pensaban que simplemente éramos uns rapaces facendo festa. Emocióname lembrar a miña ilusión e ganas de cambiar as cousas. Ese día, dime conta de que había que ensinarlle ao pobo galego o que era a lingua e a cultura galega e a súa importancia. Había que empezar de cero. Pero sentíame con forzas e ganas. E adiquei a miña vida a facelo.
Se alguén me pregunta, eu diría que ser galego é ser fiel ao país, ser fiel ás súas esencias, defender os principios que nos caracterizan, que son a nosa identidade. De maneira que o galego o que ten que facer é servir o seu país en todos estes aspectos, procurando resolver os graves problemas que tradicionalmente ten Galicia e poñelos ao día.